O venres á 1 arrancará a Feira do Libro de Rianxo, co pregón a cargo do escritor Suso de Toro. Durante toda a fin de semana pasarán pola feira numerosos escritores ben rianxeiros ou ben estreitamente vinculados a Rianxo, que presentarán as súas últimas obras. Haberá non só as casetas presentando as novidades, as últimas novidades bibliográficas, senón tamén unha grandísima nómina de eventos complementarios arredor do mundo do libro, do mundo da escrita infantil, juvenil, de adultos, e cunha importante nómina, ademais, como dicía antes, de persoas, cando non propiamente de Rianxo, si moi vinculadas ao noso concello, que aproveitarán pois ben en forma de presentación, ben en forma de asignatura, ben en forma pois de pregón mesmo, tamén moi vinculado ao noso concello neste caso, pois vamos ter unha ocasión de ter moita presenza rianxeira, como ven sendo habitual nas diferentes feiras do libro. Haberá tamén actuacións musicais e espectáculos para todos os públicos. Este ano creo que avanzamos bastante na programación, temos máis de 40 actos entre presentacións de firmas, actuacións musicais e presentacións de libros. E, bueno, son seis casetas, dúas de Rianxo, como non, unha aí ao lado de Boiro e dúas de fora, tres de fora. As 6 casetas instalaránse no campo da Riba. Todas ofertarán un 10% de desconto nos seus libros. Animarvos a que aproveitedes ese 10% de desconto. Sei que en Rianxo hai moito consumo de libros, se non houbera consumo de libros non habería tantos e tantas escritoras e tantas persoas preocupadas polo estudio do libro.